Mallorca que non me canso de celebrar a vida e as nosas conversas sempre tan maravillosas. Guadi Galego. Eu sabía que quería ter a Guadi no meu disco de alguna maneira e un día agasalloume con este fermoso tema que fixo para este traballo de Deserto de Centos. Hoxe é a primeira vez que vimos a cantar xuntas, en directo. A ver que tal nos vai. A ver que tal nos vai. Pero bueno, estamos en fracaso, que nos toca xunto. ¡Traigo zapatillas! Temos que traer as zapatillas. Hai moito nivel. Bueno, pois, nivelazo. É un placer para min cantar con Guadi sempre. A última vez fixémolo... Estou alucinada porque o teu clube de fans teñen camisetas. E non nos trouxeron todas e todos, porque eu vexo a alguén que se saltou. Despois hai que faces unha foto, Todos, pois teño moi ben a todas, genial. Pois o que vos decía, para min cantar con Guadi é maravilloso sempre. A última vez o fixemos nun concerto maravilloso en Vigo na presentación do seu disco O Mundo Está Parado, que vos recomendo, ainda que supoño que xa todo o mundo o cantou, pero ela é unha persoa que é chea de luz e que brilla, así que gracias por traerse aquí a tua luz. Vamos con Viaxe Astral. Vou botar o vinho por ti, por levanto de Pedro Joaquim, por o bom do nosso momento.